Son moitas as medidas que ten proposto o BNG ao longo desta legislatura para fomentar a creación de emprego e revertir a alza do paro, que, segundo datos do pasado ano, superou xa o 15%. Sen embargo, a pesar da aprobación en pleno de diversos acordos, como a elaboración dun plan de emprego xuvenil ou a dotación de chan industrial, pouco se ten avanzado na materia. Por exemplo, a tramitación e posta en marcha de obradoios de emprego dirixidos especificamente a menores de 30 anos, que este ano non se solicitaron, todos os concellos de arredor, tanto Boiro como Ribeira, como Rianxo, como Son, teñen os seus obradoiros de emprego, pero neste concello non contamos con ningún, porque non se solicitaron. E como estas outras medidas que, insisto, fomos presentando ao longo do mandato se aprobaron por unanimidade a creación de chan industrial, retomando o proxecto do Parque Empresarial da Barbanza, moitas outras que, a pesar de ser aprobadas, nunca tiveron efectividade ningunha. Por esta razón, os nacionalistas volverán levar a pleno unha moción na que, ademais da reprobación do alcalde e da concelleira de Dinamización Económica, demandan unha serie de medidas encamiñadas a favorecer a creación de emprego. Isto exixe a reprobación, desde logo, do alcalde e da concelleira de Dinamización Económica e, por suposto, tomar medidas urxentes. É necesario tomar medidas urxentes para revertir esta situación, como elaborar o plan de emprego que fora aprobado por unanimidade no pleno de 2015, participar nas convocatorias de todos os programas de cooperación cos concellos para a empregabilidade que hai non solamente da Xunta, senón tamén da Diputación, e desde logo habilitar na páxina web do Concello unha sección con información sobre a oferta e demanda de emprego na comarca, que é algo co que non contamos tampouco.